Bueno, entonces, comezamos o pleno de hoxe. Benvidas e benvidos. Realmente temos dous únicos puntos, posto que sendo un pleno extraordinario, o primeiro punto da orde do día é a aprobación da urxencia, porque este é un pleno extraordinario de urxencia. Entonces, bueno, paso a expoñer a motivación da urxencia que todos e todas coñecemos, que basicamente que traemos hoxe aquí a aprobación deste proxecto para presentar a un plan de subvencións da Deputación que ten como finalización o último día para poderse presentar o día 22, de maneira que non podendo ir ao pleno ordinario nos vemos obrigados a convocar este pleno extraordinario. Se alguén quere comentar algo sobre isto, se non, por a miña parte pasaríamos á votación. Entonces, bueno, non habendo intervencións, pasamos directamente a votar a urxencia en sí deste pleno. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada, entonces, a urxencia por unanimidade. Pasamos, entonces, ao punto principal da orde do día, que é a aprobación do proxecto que se presenta para o pabellón do Gatañal. Voulle dar paso á concelleira de Obras e Servizos, Sagrario Martínez, para que nos comente este proxecto. Bueno, boas noites a todos e a todas. Bueno, esta é unha subvención que saliu por uns proxectos estratégicos que consiste en facer unha obra continuada. Esta subvención saliu o 22 de outubro e por concellos ou por habitantes a cuantía que lle tocaría ao Concello de Cangas é 1.100.000 euros. Esta subvención, o plazo que ten é de un mes. Bueno, valorando o grupo de goberno este período de subvención, bueno, consideramos que había un proxecto feito no seu día polo anterior goberno de Victoria Portas, que era o pabillón do Gatañal. Bueno, como tiñamos que traer a pleno, era un proxecto bastante interesante. Ao final é unha instalación municipal deportiva que leva máis de 30 anos emparchándose, por dicilo de algunha maneira, e onde xoga un equipo tan importante como é o da Soval, ou igual que se fan campus de nenos, onde tamén vai o club de taekwondo, vai ximnasia rítmica, vai moitísima afluencia de clubs deportivos, de nenos e nenas. Consideramos que era unha obra bastante interesante, moi interesante, ao final, polo ben do Concello de Cangas, e, valorámola, reunímonos cos grupos da oposición, explicámoslle cal era o proxecto. Victoria, neste caso, sí que é certo que xa sabía máis ou menos en que consistía, non? Simplemente, había que adaptar e correxir pequenas cousas, porque, desde o 2022, hai cousas que cambiaron. Entón, vou a explicar un pouquiño en que consiste o proxecto. Vou a empezar pola parte exterior ou envolvente do edificio, que sería o cambio de toda a fachada, a renovación da cuberta, incluindo 10 placas solares fotovoltaicas, a cantina exterior, toda a carpintería das ventás, e, non podíamos deixar sen arranxar, o que era o asfaltado. Na parte interior do edificio vai a renovación de toda a fontanería e a electricidade, a climatización, vestiarios e cuartos de baño, dótase dun ascensor para a accesibilidade á planta superior, as medidas de evacuación, barandillas, luces de emerxencia e portas de emerxencia, suelo elástico para o ximnasio, pista, cepillado, reparación, barnizar e pintar,
e melloras como pode ser a mesa arbitral, megafonía, marcador, porterías e podiums. Esta subvención ascende, ou este importe ascende a 1.172.378,12 euros, no cal a nos, a Deputación tocaríalle máis ou menos 970.000 euros e o 30% o Concello. Por iso, o punto a acordar é aprobar o proxecto básico e execución de obras e rehabilitación no pabellón municipal de deportes de O Gatañal. Polo de agora, nada máis. Ben, pois entonces abrimos a primeira quenda de intervencións. Aurora. Hola, boa noite. Nos vamos a aprobar o proxecto tal e como o está presentando a concelleira. Gracias. Ben, evidentemente, tal como dice a concelleira, é un proxecto do ano 22 e na primeira ronda del de alternativo que queremos é agradecer o apoio que se tivo nese proxecto e que consta dentro do expediente, que foi o apoio da Federación Galega de Taekwondo, a Federación Galega e Española de Balonmano, a propia Liga Asobal ten un acordo por escrito de apoio a ese proxecto, os Olímpicos de Cangas, que tamén aportaron un apoio a ese proxecto, e principalmente, a dúas persoas do balonmano que me acompañaron cando se presentou este proxecto os fondos Next Generation, que foi Nacho Moyano e Dani Fernández, que neste momento nos atopa no equipo, pero que sí que o que fixeron foi co seu apoio poder conseguir que ese proxecto cumplira con todos os digamos que puntos importantes, como pode ser a accesibilidade, a seguridade, a eficiencia enerxética e os apoios tan importantes en función das diferentes federacións. Sí que temos que decir que non soamente nesa data se preparou o proxecto do Gatañal, senón tamén que se preparou o da piscina municipal, o das pistas de atletismo, e para nós é importante que en todos estes plans deportivos sí que se vayan rehabilitando todas esas instalacións deportivas que están en situacións, en unha situación complicada debido ao plan de axuste que tivo este Concello durante tantos anos e que impedía coas arcas municipais poder rehabilitalos. Existen eses proxectos e se pode intentar seguir loitando para rehabilitar. Moita xente se falaba estes días e se falou por redes sociales de por que non novas instalacións. Os fondos que veñen hoxe en día, que tanto se reparten por parte da Deputación como da Xunta como do Goberno Central, son fondos para recuperar o que temos, rehabilitar o que temos, posiblemente a ubicación do Gatañal, no caso dos fondos Next Generation, pon rehabilitación, neste caso é certo que non o pon. Sí que é certo que teremos que recuperar o que temos e facer novas infraestructuras cando teñamos chan, en todo caso municipal. Posiblemente o pabellón do Gatañal non sexa o mellor sitio, a mellor ubicación para o que se desenvolve ali, pero digamos que en ese momento o pabellón que temos é un pabellón que non vamos tirar abaixo e que en todo caso me parece interesante recuperar. O que si votamos en falta, mirando a documentación hoxe, e a verdade que xa avisei hoxe a mañán a concelleira ás 12:30 que non tiveramos moito marcha ao ser un pleno extraordinario, o único que votamos en falta con respecto ao noso proxecto é porque non está a pista incluída no propio proxecto. E por ahora nada máis. Sí, o cambio de pista, en vista de todo o que se vai facer, o recubrimento da fachada, a climatización, se considerou que non facía falta cambiala, pois porque con todo o que se está metendo neste proxecto a pista non vai a quedar en mal estado, simplemente sí que está a pista. De feito, acabo de decir, vais a facer o cepillado, a reparación, o barniz e o pintado. Polo de agora nada máis. Boa noite a todos e a todas. Pois desde o BNG non vamos a entrar en repetir detalles técnicos do que se vai facer neste proxecto, simplemente indicar, evidentemente, o noso apoio a este proxecto como un dos múltiples que temos que acometer e que se van acometendo nas instalacións deportivas municipais. Hai que pensar que o pabellón de Gatañal é posiblemente
está entre as 3 máis importantes que temos no Concello e era necesario, unha vez que nos surde a oportunidade de ter esta cantidade de cartos disponible, pois de darlle un repaso que evite o inmenso gasto anual que leva o Gatañal en reparacións, en combustible para poder manter, porque lle faltan moitísimos detalles, como ela comentou, en canto a illamento, etcétera, etcétera. Entón, agardamos que este proxecto, unha vez que saia adiante, permita disfrutar dun pabellón nunhas condicións máis que aceptables, nunhas condicións moi boas durante bastantes anos e que ademais nos permita, se nos poñemos a pensalo, aforrar incluso a nivel económico para o Concello. E evidentemente traeremos outros para as outras 2 grandes infraestructuras deportivas, estou seguro, como son as pistas de atletismo e a piscina. Sí, boas tardes a todos. Antes de entrar no fondo da proposta, pois que se trae este pleno extraordinario, motivado porque a Diputación de Pontevedra quitou un plan provincial extraordinario. É dicir, Cangas, ao igual que outros asuntamentos menores de 50.000 habitantes, vai a tocar 1.100.000 euros a maiores do que xa recibe ano tras ano dese plan concellos, outro millón e pico. O presuposto do que da Diputación, e quero eu remarcar, o presuposto da Diputación pois sempre o mesmo, pouco máis arriba, pouco máis abaixo. E os concellos menores de 50.000 habitantes reciben esta chuvia de euros. Parece como se pariran os cartos nesta Diputación, non? Pero os cartos nin pairen, nin existen fórmulas máxicas que se fagan multiplicar. O que pasaba é que durante 8 anos da Diputación PSOE-BNG, Carmela Silva Mosquera, a cidade de Vigo e Pontevedra expoliaron os presupostos da Diputación. E digo así, expoliaron os presupostos da Diputación. Os cartos que lle pertenecían aos pequenos concellos da provincia de Pontevedra, esa é a realidade. Así Vigo ten un balaído reformado con 62 millóns de euros, cartos da Diputación e outras obras, e Pontevedra máis de lo mismo. Pero, por sorte, para estes pequenos concellos de menos de 50.000 habitantes, está a Diputación, e con estes feitos Cangas terá 1.100.000 euros a maiores para poder invertirlos no que queira este goberno. Este plan provincial extraordinario, o plan extra da Diputación de Pontevedra, vai dirixida a todos aqueles concellos de menos de 50.000 habitantes e, como dixen antes, a Cangas tócanlle 1.100.000. Subvención que podría ser, como di o seto desta subvención, para novas infraestructuras, e quero puntualizar isto, novas infraestructuras, locales de asociación, vivendas, comezar un pabillón, por exemplo, outras. Ou reparación de infraestructuras existentes, ou intervención en espacios públicos, rúas, plazas, parques, ou para elementos necesarios para a recollida de biorresiduos, como pode ser vehículos, contenedores, etc. etc. O Goberno de Cangas elixiu a opción B, reparación de infraestructura existente. Facer un comentario sobre varios puntos desta proposta que trae o Goberno. Sobre o punto 1 da proposta, di, textualmente, aprobar o proxecto básico de execución das obras de rehabilitación no pabillón municipal de deportes do Gatañal, redactado polo arquitecto José Luis Domínguez, ascendendo a un orzamento total de 1.172.000 euros. Gustaríame saber se este proxecto foi adxudicado por concurso ou foi unha invitación a dedo. Non teño nada contra os de Vigo, pero en Cangas hai uns magníficos arquitectos e a min gustame comprar no mercado local. Sobre o punto 3, declarar que o Concello de Cangas, para o proxecto básico e de execución de obras de rehabilitación no pabellón municipal de deportes do Gatañal, non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas ou privadas para o financiamento da mesma. Entonces, na legislatura pasada, se mal non lembro, este proxecto foi presentado para a solicitude de subvención das Next Generation, as cales foi denegado. Penso que deberían acompañar un documento, o documento oficial da denegación, de dita subvención en cumprimento deste punto terceiro. Por agora, nada máis. Ben, abrimos o segundo turno de intervencións. Aurora, vas a intervir? Non. Victoria?
Sí, bueno, o que pregunta o concelleiro do Partido Popular se o contrato foi a dedo. Na miña época hai unha mesa de licitación que entrou esta persoa na mesa de licitación onde está presente o interventor e secretario. Aí hai unha acta onde di quen é o que é adxudicatario deste contrato. Na administración é o que ten, por desgracia, non se pode contratar o veciño nin o amigo do piso de arriba, pero bueno, existe o contrato, pode pedir acceso a ese expediente, seguro que o secretario non ten ningún tipo de problema a darlle acceso ao mesmo. Vimos aquí decir, Cangas necesita moitas cousas en moitos sitios, evidentemente. Non vai ser alternativa quen diga o contrario. Sí que podo comprarlle o discurso de que de repente apareceron os cartos como si se parían. Sabe de sobra, sabe por que yo digo, e tamén sabe de sobra porque este proxecto quedou fora do Next Generation de 0,05 centésimas. Ben, cando tiñamos a aprobación de todos os órganos que nos apoyaron e ademais do presidente do Consello Superior de Deportes en Madrid, que foi ese viaxe que fixeron comigo xente do club. Tamén o sabemos porque é voz populi en Cangas de que sucedeu con ese proxecto. Entón, nos aquí o que temos claro é que, como todos os proxectos son necesarios, a alternativa o vai apoiar este como houbera apoiado calquer outro, sí que quere facer mención, e foi o que fixemos, foi que non solamente existe o proxecto desto xa feito para traer aquí en 15 días e surxira calquer outro plan, porque existen máis proxectos en caixón dos que antes nomeamos e o que dixemos eses proxectos feitos e listos para poder, pois eso, cando aparece unha sorpresa destas cantidades, poder aproveitalos e non solamente a nivel de instalacións deportivas, sino tamén a nivel de outro tipo de infraestructuras existen eses proxectos, co cual, evidentemente, nos dá igual uns que outros, porque cando a casa está casi caída, pois por algún lado habrá que comezar, e nos parece unha boa opción ese proxecto, porque hai que ter en conta que ese pabellón, igual que calquer outro, igual que calquer outro campo que temos neste concello, temos unha cuestión que ten que ser a esencial, que é a seguridade nas nosas instalacións municipais. Temos un pabellón que agrupa a moitísima afición, que non está nunhas condicións óptimas, e o sabemos todos e todas, e que hai que resolvelo. Igual que eso, moitísimas outras instalacións e infraestructuras municipais que xa queda de sobra que repitamos por que foi o motivo desa deixadez. E foi un plan de axuste, unha débeda de 16 millóns que tivo este Concello e que non se desfixo dela hasta agora. Entón, a partir de agora, será agora de volver a reconstruir, co cal nós, sempre cando sexa reconstruir, evidentemente, podemos discutir que é o máis necesario ou menos necesario, pero como todo é necesario, iso quedémoslo deixar claro, pois o recalcamos, existen máis infraestructuras que hai que levantar, hai que poñer prioridade, pois que se loite por aí, que non se vayan perdendo os cartos da administración. Por qué? Porque cos orzamentos municipais somos incapaces de poder recuperar toda a infraestructura municipal e poñela en condicións. E as subvencións son esenciais, sexan da cantidade que sexan. Bueno, señor Soliño, pódense arranxar moitísimas cousas, estamos de acordo, e que hai moitísimas cousas para arranxar, pero recórdolle que o pabellón do Gatañal é unha instalación municipal deportiva que ten o mesmo dereito que outro tipo de obras. Sobre todo porque aí tamén xogan moitísimos nenos, moitísimos clubs, como di a señora Portas, a Deputación deunos o plazo de un mes, tendo yo que traer órgano competente que este pleno. Inda así, tendo o proxecto, reuníndonos co arquitecto, entregóunolo solo para reformas o día 14, o sea, o xoves pasado. Esta concelleira, este grupo de goberno, non escolleu a dedo a ninguén, como dixo a señora Portas na súa intervención, no caso de que, cando a ela lle tocou, esta concelleira tampouco, non ten ningún tipo de interese en beneficiar a ningún, nin a ninguén. Simplemente en facer o seu traballo que para o que está aquí e polo que vostedes sempre nos reclaman que traballemos, pois iso estamos facendo. Cando di de que hai que facer outra instalación deportiva ou outra instalación, estamos de acordo. Entonces, invítolle que agora que gobernan na Xunta e na Diputación nos poñamos a traballar xuntos para poder conseguilo. Pensei que íbamos a salir rápido de aquí, pero ao final vamos a acabar falando e debatindo.
Entón, o que temos que decir desde o BNG por intentar ser breve, é o seguinte. Primeiro de todo, efectivamente, os cartos non aparecen de repente, supoño que estaban aí, pero, sin embargo, avisan de repente, sin previo aviso, dando un mes de prazo. Curiosamente, para un proxecto desta envergadura, 1.100.000, tes un mes, e despois, para presentar proxectos para bachear, podes ter 3 meses para preparalos, pero, bueno, ao mellor supoño que algúns concellos xa estaban sobre aviso de antemán e por iso non tiñan problema en cumplir cos plazos. Nos, por sorte, había este proxecto preparado e con unhas modificacións se puido traer a tempo. Se non chega a estar este tipo de proxectos e podemos facer modificacións, o mellor non nos dá tempo a traer absolutamente nada. E supoño que outros sí que non terían problema. Entón, agradeceríamos que para a próxima vez, que é estupendo que se repartan os cartos da Diputación con un criterio, digamos, máis ecuánime, que, en todo caso, que esteamos sobre aviso para poder ter este tipo de proxectos desta entidade, porque esa é a cuestión desta entidade, preparados. E, por outro lado, decir que, efectivamente, a quen se lle conte gastarse 60 e tantos millóns no estadio de Balaídos da Diputación, ainda que, bueno, non sei canto se gastou agora a Diputación do Partido Popular en comprar aí o antigo cine de Vigo, e non sei exactamente para qué. Tamén, ao final, todo o mundo aquí se está gastando en Vigo en cuestións que mellor non necesitan, pero o que non chora non mama, supoño. En todo caso, evidentemente, agradecer á Diputación este novo distribución de cartos e simplemente pedir que para a próxima vez, pois eso, que se poida dispoñer de algo máis de tempo. Gracias. Empezar por a señora José Martínez. Eu creo que da miña boca non saliu nunca que vos estivera en contra deste proxecto. Creo que ni o dicen antes, ni o dicen nesas xuntanzas que tivemos. Eu creo que nunca o dicen. Señor Iglesias, eu creo que cando se está dentro do goberno e cando se está gobernando hai que ser previsores e andar con un pé diante e sempre ter no que son un par de proxectos por se acaso temos unha oportunidade para endosarlos, non? Analizando un pouco máis e volvendo un pouco o punto, analizando un pouco máis os puntos desta memoria justificativa, no aportado A, o xeto da intervención di que entre as problemáticas a afrontar con estas obras destacan as seguintes, e pon elevadores ou elevados consumos enerxéticos, falta de illamento térmico, afundimentos no pavimento, pista tremendamente danada pola humidade, renovación do obsoleto sistema de megafonía, falta de accesibilidade, melloras de saída de accesos. Estes son os problemas detectados nesta memoria e según esta memoria justificativa, pero que me chama a atención é que fai 2 anos e pico puseron unha pista nova e según di esta memoria existen uns afundimentos e está tremendamente danada pola humidade. A miña pregunta é certo que existen estas problemáticas como di esta memoria justificativa? No apartado C desta memoria justificativa fala do número de usuarios directos do balonmán e máis luceros, entre 350 persoas nas diferentes categorías, tanto femeninas como masculinas, que lle temos que sumar os equipos rivales, cos seus visitantes, e así como a asistencia en cada un dos partidos de 2.127 seguidores, máis outros torneos, campos e outras disciplinas. A isto temos que engadirlle a imposibilidade de crecemento do clube pola limitación do aforo. Un crecemento que está estrangulado ano tras ano pola capacidade deste pabellón. Temos un aforo e unhas instalacións que limitan o que é ese aforo. Ante estes datos, o pabellón municipal de deportes do Gatañal para nós quedase obsoleto e pequeno, así como un saco sen fondo onde ano tras anos gástanse inversións públicas en arranxos e adecuación á normativa vixente. Por todo isto, o Partido Popular de Cangas quere e opta por un pabellón novo. E volvo a repetir, un pabellón novo frente a estes parches e a estes rementos. Un pabellón novo con maior aforo. Maior aforo é maior, é significado de un presuposto máis grande para o clube. Unha instalación moderna para poder dar un salto de mellora, unha nova dimensión, tanto para o clube de balonmán como para o resto e todo o deporte de Cangas en xeral. Porque quero facer unha pequena mención. Unha vez que se opte por esta
inversión deste plan provincial extraordinario da Diputación de Pontevedra de 1.100.000 euros no pabillón do Gatañal, e como este goberno conta cun presuposto novo de máis de 19 millóns de euros, exixiremos melloras para o resto das disciplinas deportivas, melloras nas outras instalacións, máis axudas para os clubes e máis axudas para os deportistas. Eles non van a ser menos. Nada máis. Ben, pois rematados os dous... Pecha a proponente. Bueno, pouco máis que decir, simplemente pois dar as grazas a todas as persoas que traballaron a contracorrente por esta subvención. Sí, Rafa, tes razón, hai que seguir traballando polos clubes deportivos, por as instalacións, porque todos sabemos como están. Esperamos que, agora que goberna na Diputación o Partido Popular, saquen máis subvencións como estas para poder seguir arranxando todas as necesarias. Gracias. Pois rematadas todas as intervencións, dende a alcaldía simplemente decirvos que, bueno, pois unha vez expostas todas as polémicas, cada grupo expuxo o seu punto de vista, pero, bueno, había un punto de vista común por parte de todos os grupos de considerar este proxecto como estratégico, que era unha condición necesaria para poder optar a esta subvención, e eu diría incluso trascendental. Sin poder acadar un pabillón novo, como sería desexo para calquera de nós, temos que acollernos á realidade que temos sobre a mesa, que é este 1.000.000 de euros, que sen poder optar un pabillón novo, prácticamente é unha remodelación completa e estrutural, como explicou Sagrario, que nos permite unha remodelación tanto por dentro como por fora, acceso de eficiencia enerxética, accesibilidade, e, bueno, en xeral, a remodelación é, se podedes ver o proxecto que se está exposto, veredes que inclúe prácticamente todo, se cambian as barandillas, se remodelan os vestiarios, é o máis parecido que se pode optar con esta cantidade de diñeiro a ter un pabillón novo, que, ademais de, que sempre lle digo, non só mellora as prestacións para o noso club e para todos os que van, sino que ademais mellora a imaxe de Cangas, porque todos sabemos que por ese pabillón pasa xente de todo o país. Entón, é unha oportunidade estupenda de que a xente, cando veña a Cangas, vexa unha infraestructura á altura que merecemos. Espero que poidamos velo todos xuntos e disfrutalos nos próximos partidos, que non van a ser de unha maneira inmediata, pero espero que poidamos velos xuntos. Sen máis que engadir, pasamos á votación. Ben, votos en contra, abstencións e votos a favor. Moi ben, pois nada, é un placer poder decir que queda aprobada esta proposta por unanimidade. Grazas. E nada máis.